Hola, son Andrés Fariña Cadenas, candidato á alcaldía de Ribeira polo Partido Socialista. En primeiro lugar, recuperar o tempo perdido, a base de facer unha cidade para as persoas basada e apoiada en cuestións culturais e cuestións de empresa. Hai que generar empleo, e a consigna que nos propuxemos en este momento de crisis, generar empleo na medida das posibilidades desde as políticas activas que poden facer os concellos, e a partir de aí intentaremos despois diseñar unha cidade para gañar o futuro, unha cidade que se poida apoiar no desenvolvemento industrial a base de gestionar un solo industrial que leva moitos anos sin desenvolver. Encontrámonos no punto máis importante desde o punto de vista do desenvolvemento económico da cidade, que é a lonxa de Ribeira, unha lonxa que fatura todos os anos entre 38 e 40 millóns de euros e que é o pulmón económico desta cidade, pero, sin embargo, si somos capaces de percibir como están as instalacións desta lonxa, que é produto que non hai ni unha mínima inversión nos últimos 20 anos desde que se fixo este recinto portuario. Por lo tanto, dende o PSOE reclamamos, e dende a candidatura de Ribeira reclamamos un plan directorio inmediato, e nos comprometémonos a ter ese plan directorio. Creemos que esta é unha das grandes deixacións de responsabilidade por parte da actual corporación dende fai moitos anos. Non é unha cuestión desta última legislatura, sino unha cuestión de todos os anos. As instalacións da lonxa de Ribeira inciden incluso en cuestións higiénico-sanitarias que posibilitarían casi seu peche inmediato. Unha cidade saudable, unha cidade donde, paseando polas súas rúas, se poida tomar o sol, unha cidade onde os seus edificios teñan unha certa capacidade estética, unha certa capacidade de envellecemento da propia cidade, e non o que se veu facendo nos últimos 25 anos por un grupo de goberno, por un grupo de concellais que son desde o primeiro hasta o último responsables de toda esta desfeita. Nosotros, dende o Concello, o que nos propoñemos é, unha vez actualizada a Ribeira, recompoñendo todos eses inversións atrasadas e pechadas que a actual corporación leva facendo nos últimos anos, tal como decíamos, o saneamento integral da cidade, o polígono industrial, a circunvalación e o plan directorio do Porto Pesqueiro. A partir de aí, nós o que queremos é poñer en valor a cidade. Creo que a gran oportunidade que para Galicia en xeral, en particular para o Barbanza, supón as infraestructuras que o goberno socialista de Madrid está facendo co AVE, vai posibilitar que unha gran población poida en 5 horas posicionarse en Santa Uxía de Ribeira, salir ás 4 da tarde de Madrid e estar ceando en Santa Uxía de Ribeira. Ese é o noso objetivo. A partir do 2013, desenvolver un plan turístico que permita que todo o sector da hostelería, todo o sector da restauración, todo o sector turístico teña desenvolvidas todas as inversións necesarias para captar todo ese turismo que permite elementos en esta cidade creativos que permitirían embellecer a cidade. A cidade necesita un esforzo en cultura. E, dende logo, outro elemento moi importante e que está reclamando a xuventude a plan que permita un uso integral desas instalacións, poñelas ao servicio dos ciudadanos. E nos propoñemos desde aquí, ademais, que ese plan vai a ser incluso interrelacionado e integrado co resto das instalacións deportivas da comarca do Barbanza.